Ai, que colla hortelá da neveira, porque hoxe a nosa receita leva hortelá. Sí, así como sabedes, os coitade, e non vou facer ningún mojito, non vou facer ninguna caipiriña, non estou eu aí no medio do monte, brasuqueando cos meus colegas, e con esta historia, non. A hortelá que nos vai dar un toque maravilloso a este prato, que vai levar garabanzo, case un potaxiño, pero así máis a nosa maneira. E con que produto principal? Bueno, de todo un pouco, pero hoxe vamos darlle un toque real, un mordisquiño diferente, máis doce, cunha peculiar vainiña, o tirabeque, que seguramente Rafa, e non sei onde veu, pero dirame de onde está esta historia. Rafiña, cónteme onde ven este tirabeque, ó. Hola, sí, do está chevó. Cancelo, está chevó, cancelo, reporteiro recadeiro. Hola, chef, oído en Teo, na provincia da Coruña. Ata aquí viñemos para conseguirche eses tirabeques, que calidade, que maravilla, aquí en Galicia, como sempre. Neste caso, en Teo, na provincia da Coruña. Para iso son os reporteiros recadeiros, sempre ao servizo do cociñeiro, e conseguir produto de calidade. Antes de continuar e antes de ir polos tirabeques, aí vai o chiste malo do está chevó. Abres o telón e vese a unha actriz moi coñecida, americana, guapísima, cerras o telón, desaparece a actriz, como se chama esa actriz? Shannon Stone. Preséntovos a María Esther, que é responsable desta maravilla, destes tirabeques. Eu preguntando, dixérome. Preguntei na Praza de Abasto de Santiago, precisamente, e dixérome, vai a Teo, que ali hai unha muller que leva traballando os tirabeques moitos anos e fainos de categoría superior. É certo isto ou non? Sí que é verdad. Sí. Están moi bons. E por que están tan bons estes tirabeques? Pois están moi bons, a parte de que non teñen medicina ninguna. Ajá. Pois facemos nós o propio caldo para prevenir con raíz de ortiga e auga. O sea, vos non utilizades pesticidas e fumigades con algo tan natural como é auga e raíz de ortiga. Raíz de ortiga. E eso contraataca as plagas ou cualquier cousa? Eso prevén moito. Con ortiga? Que curioso. Eu pensei que simplemente estaban nas cunetas e... Hai que nas come últimamente. É moi sana, ten moitas propiedades. Que curioso. Sí. Isto é o tirabeque. Non é xudía? No, é tirabeque. Tirabeque. De aquí saen os guisantes ou non? No. O guisante é outra cousa. Vale. Dime unha receita. Ti cociñas? A ver, eu cociño para casa. E os tirabeques como os cociñas? O tirabeque, como mellor sabe, é frito. Fritido? Frito no sartén. E en tortilla é riquísimo. E queda cruxe, non? Claro. Bueno, eso depende de ti. De canto teño no aceite. Claro, exactamente. Ah, que curioso, gústame a idea. Outra receita. Pois cocido. Cocido está maravilloso. E ademais é unha comida que non cae nada fuerte no estómago, moi saludable. Vexetais, por suposto, sempre, nos o recomendamos. Moi saludable, sí. E o noso cociñeiro tamén, que sei que sabe moito de nutrición. Pois, a ver que fai entón Iván na cociña, estaremos atentos, non? A ver, miraremos. A ver se aprendemos algunha receita nova. É verdad. Graciñas por atendernos. De nada. Está chevó. A ti pa rí, a tomar polo saco, a ver se foi unha receita boa e xa está. Home, malo será que non collamos este tirabeque e fagamos unha delicia con el. Mirade, tiña boa razón cando falaba desa frescura, e que é prima do guisante, de acordo, do chícharo, pero un pouco máis doce. Ese sabor é o que vamos a xogar hoxe, por eso o da hortelá. Ora iredes ver o meu trabalenguas como vou. O padal é super importante e temos que ir acostumando tamén, verdad? É iso que vamos facer no está chevó. Cousas de sempre, un potaxe de garabanzos, pero con cousiñas da agora. E ademais, da agora é da terra, kilómetro cero, como no está chevó, Mirad aquí. Temos uns garabanzos, verdad? Uns garabanzos e auga fervendo. Mirade, eu teño a mínimo, porque quería que a ti tela así, pero mirade. Normalmente, as legumbres, as leguminosas, póñense en auga fría, pero o garabanzo en crúa. É moito mellor metelo desta maneira, de acordo? E que vamos meter tamén co garabanzo? Pois moi fácil, así facemos tamén un caldiño, porque algo da auga tamén aproveitaremos, ou que? Así que unha cebola, así, cortada en anacos,
grandes, non necesitamos máis. Así, porque isto non vamos a empregar despois. O caldo quedará, de acordo? Así que esa cebola, aí, metidiña. A ver se non espallo todo na cociña xa empezando, Mirade, aí, para aí e para aí. E collemos esta tamén. E a cenoria, exactamente igual. 3 triscazos grandes, paca e paca. E temos a cenoira perfectamente posta para darlle aí a todo o sabor. Aí, o caldiño, mirade. Cando temos o caldiño, como vos digo eu, un pouco de sal, vale, aí ven auga, un pouco de sal para darlle tema. E tamén un pouco de pimenta. Mirade. Despois, as aromáticas, vale, para ese padal, para ir acostumando, imos meterlle o comiño, malo pemento, ahora vos digo. Pero así, directamente. Auga fervendo, acordádevos porque son garabanzos, de acordo? Así que agora, así, aí metemos os garabanzos. Estades vendo que teño unha ola rápida, verdad? A ver se non me pasei co chisme, que ten sempre unha cantidad. Perfecto, mirade, igual non o vedes desde a casa, pero ten unha marquiña. Estades sempre presentes da marquiña, que me marca o máximo. Estas cousas son, pois, bastante feitiñas para a cociña, pero tamén teñen as súas peculiaridades. Por eso, máximo, máximo. Agora, que vamos facer? Bueno, ben fácil. Vamos coller a tapa, que andará por aquí, perfecto, e vamos cerrar. Vamos a ver que isto é ben fácil. Cerramos, poñémolo 2 e xa sube aquí un pouquiño. Vamos a esperar a que suba de todo para poñelo ao mínimo, de acordo? E cando se poña a cocer e evaporar un pouco, en 20 minutiños han de estar. Por certo, estes garabanzos estiveron toda a noite de remollo, A ver se pensades que vamos a comer pipas, 3 carnelas. Non. Hai garabanzos de bote, é verdad. Pero nós hoxe optamos por poñelos pola noite e agora en 20 minutos nesta ola rápida facelo todo perfectamente. E con isto, que vamos facer? Bueno, imos meter uns ovos a cocer, Ou que? Collemos un pouco de auga, sí. E vamos poñer os ovos rapidamente. Mirade, a receita son garabanzos. Un guisiño que se van facer aí, de acordo? Uns ovos, xa temos a proteína xunto co garabanzo. Garabanzo é impresionante, amigos. Por que é impresionante? Porque é unha legumbre que ten un montón de proteína. Deste mundo vegetal que ahora os veganos e tal, bueno, tiran del que nin pa atrás. Fanse hamburguesas de garabanzo. Hamburguesas! Vai chegar algún que ten o chisme do churrasco en medio dunha dentada aínda e di, pero como que hamburguesas de garabanzo? Ti estás tolo? Pois sí. Hamburguesas de garabanzo. E eu, vale, aquí, 10-12 minutos teñen que ferver estes ovos, de acordo? Así que vou nos poñer a ferver e despois a tirar. Ese cantar pase niño, no está chevo vai tirar. Mirade, vamos a facer isto. Collemos unha ola. A ver, espera, mira, está viva. Dame un segundo, mirade, que a tapiña caía por aí en baixo. Que é isto? Teño un artiluxo aquí, fago unha perna e xa se abre. Domótica, dinlle por aí tamén. Mirade, vamos a poñerlle un pouco de lume, E como sempre, cando fai ruxir a cebola que lle dá, un pouquichiño de aceite, o que? Ai, como me gusta a mí que ruxa todo, E así lle por riba, vamos botar un pouquiño de tomate despois a isto, veides ver. Mira, collemos a cebola, de acordo? Collemos a cebola, e vamos a cortar miudiño. Por qué? Porque sempre xa podemos unha ola rápida. 20 minutiños. E que queremos? Pois que isto tamén vaya o máis rápido posible. Polo tanto, vamos a picala miudiño, con ese toqueciño característico. Cada un que faga como queira. E xa quere relar, que arrele. De acordo? Estábamos contando eu. A ver. Garabanzos, veganos, hamburguesas, humus. Mira, esta legumbre ven do Oriente Medio, por aí. En Líbano, no Líbano, din que comen a todas horas garabanzos. En Turquía tamén. De feito, sónavos o humus ou que? O humus non é máis que unha pasta de garabanzo. Cando estaba miña rula, miña rapaza, foi a Turquía. Gustáballe Turquía, macho, porque fai danza do vientre. Ben, mola, mola que ainda fai ben. Pero, así que é verdad, que dicía que comía humus todos os días. E dixen, home, tampouco será pa tanto e tal. Sí, hai como pan en Galicia e tal. Comen humo a todas horas, e pon pan pita ou algo así. Sí, metían dese lado. Eu digo, bueno,
proveino e agora fago humus de todas as cores. De acordo, darlle pois variedade. E nesa variedade, darlle sobre todo cousas divertidas. Hai moita xente que non come cousas porque non ten as ideas claras. E nós aquí en Estache Bo tamén vamos a facer pois esa comida, esas receitas para esa xente que se quere divertir, que se quere animar. Porque ti, que cociñas de carajo, que xa sei eu, tamén tens que pensar que o que está lá o teu, igual lle apetece cociñar algunha vez ou facerche unha sorpresa. Igual veo Estache Bo a escondidas, aí por debaixo da manta no móvil, así tiquirriqui tal, vou mirando o Iván a ver esa receita, mañan vai flipar meu Paquiño, ou vai flipar miña Maruxiña, que máis dá. Mirade, eso é, para min, a flor da vida. Se a min, cando vos vexo pola calle ou calquer cousa me decides, fuixen a receita, eso faime feliz. O que máis feliz me fai é que fagades as cousas que facemos aquí, porque entonces é que valemos pa algo, entendes? E eso mola moito. Miramos, temos xa esa ceboliña, de acordo? Que vamos a meter aí, mirade, como sempre, aí, sen moita dilación, de acordo? Os ovos a punto de ferver. Isto ainda non subiu, pero estará a punto de subir tamén. E según suba, metémoslle candela. Fogo pequeniño, lume pequeno e a tirar. Vale, cebola a ruxir. E que vos dicía? O de Turquía está moi de moda, Ora, non sei por que me sai ahora isto a cabeza, pero o de Turquía está moi de moda e dímose por qué. Canta xente está puñendo pelo en Turquía, Eu teño unha sábana, guapo non só, pero teño un pelazo, ese é o que hai. Teño un pelazo que ni la Virgen, entonces o de Turquía non sei se irá... Igual chego antes a Turquía para facer danza do vientre, que para facer o reestructuración capilar. Pero hai moito famoso de Dios ali, dándolle que te pego o implante, Sabedes como vai eso? Eu xa lín algo, porque teño... Bueno, vou decir unha cousa, na pandilla o que máis pelo teño son eu. Así de claro. E si, ti que me estás mirando, si ese, non che vou dicir o nome, porque sei que tes un complexo que ni la Virgen. Que máis dá que teñas pelo ou non? Bueno, home, pois queres poñer pelo? Ora xa tes a oportunidade. E parece ser que en Turquía, pero poñen rollo cruceiro pos pelos, Sí. Ali chegas, tes o hotel, a comida, o tal, todo patucado para que che poñan aí os implantes. E quítanchos daqui atrás, da caluga. Despois va a ser un bon come collexas, Porque daqui quitacho e póñenos por aquí. Pim, peliño a peliño. E volven a medrar, como se fueran os tirabequis, carajo. Ostra! Tirabequiños, que moi bonitos son. Ora miramos. Mirade, a isto, como a sempre, e pensando que vai estar cunha leguminosa, que xa está a subir, bichedes, que vai estar... Pois vai tocar ben un toque de comiño e un toque de pemento, vale? Ese pemento molido que tenemos, mira, por aquí. E tamén un pouquichiño de tomate, para darlle sustancia a esta historia. Sustancia que despois vamos meterlle o seu toque dulce co tirabeque e córtela. Bueno, non temos máis. Pero, ademais, nós que por agora non somos veganos, por lo menos esta receita non nos chega ali, temos un pouquiño de xamón, que tamén vamos a poñelo por aquí. Mirade, xa temos isto... Bueno, tirando a clarexar, De acordo? Así que se tirando a clarexar está, nós que facemos? Cando ten moita temperatura e queremos darlle un toque, saltar o sabor do pemento, que o temos por aquí, que facemos? Pois poñemos un pouquichiño de aceite aí no medio, e nese aceite que ainda non quentou, botámoslle o noso coleguita. Vale, aí. Eu deste así. Perfecto. E o comiño exactamente igual. Mirade, vai facer como unha terra. Os curris empezas así, Pim, pam. Entón, así que non queime, xa lle pos todo o seu sabor. Mirade esa cebola, que fai un pouco, parecía así medio de orfanato. Medio así, lambida, sen nada. Que cor colle. E o cheirume, como a recenda, amigos. Que bonita é a cociña, Que bonito é andar ca xente. Que pasada, macho. Que tranquilidade me dá. Isto é, din algún que lle relaxa o sonido do mar. A min o sonido da cebola, Diga aquí algún compañero mío, ceboula. Está tronado da cabeza, faime caso. Estou no corrixindo todo o rato. Mirade, temos xa aí, perfectiñamente. Agora, lume pequeno, ben pequeniño, para que eso se faga paseniño, de acordo? Moi paseniño. Vamos a botar isto por aquí e seguimos quencendo. Porque agora, vou coller o xamón e ilo cortando un pouquiño, Mirade, lume o mínimo para esos garabanzos, de acordo? Lume mínimo para esos garabanzos é isto que siga a ferver, porque en 5 ou 6 minutos vou quitar xa os ovos, porque van a estar feitiños os ovos, que van a dar esa parte tamén proteica animal a esta receita para que sexa completa. Se algo nos gusta no Estache Bo,
é que as receitas sexan completas. Sabor, que entren polo ollo, que sean completas. Mira, se o consigo todo, pois vou poñer unha medalliña, E se non o consigo, que? Quen o proba isto? Isto comeo sempre. Deso tamén vos teño dito moi unha vez que estou bastante contento, que o equipo eche de bo dente, porque eso de cociñar e que non cho coman non mola nada. Nada de nada. Témola aí, así que vamos cortar o xamón, un pouquichiño. Eu con 2 talladiñas creo que chegará. Vamos a limpalo primeiro un pouco, rapaces. Mirad, esta graxa, así, un pouco máis amarela, non a quero, de acordo? Así que collo aquí un destes e vou quitándoa, porque non a vou querer. Tede cuidado, porque unha cousa é a graxa, que é moi importante, que vai dar moito sabor, e por eso tampouco nos pasamos co aceite en certas preparacións, pero se a graxa está un pouco rancia, vai nos tocar o plato e eso non mola nada. Imaginades que por culpa dun pouco de codia deste xamón, pois escarajamos o plato. Eso non mola nada de nada. Así que mirade, como querades encontrar vos os cachiños, eso sempre, vale? Esperando a que acaben eses ovos, esa chisma, vou vos deixar un ratiño, un anaquiño, para que esos 10 minutos que lle faltan os garabanzos, teñamos todo preparado e isto cortadiño para seguir co guiso, que pouco halle de faltar, de acordo? Deixadme un anaquiño e seguimos de seguido. Eu plantei un jarabanzo na rejaña do cun. Nunca vi un jarabanzo con tanta salud. Con tanta salud. Así cantaba miña tía un día nunha horta, Con tanta salud, con tanta salud. Eu plantei un jarabanzo na rejaña do cu. Vamos, home, vamos. Veña, vide comigo que estamos de festa. Xa temos os garabanzos ben cocidiños e isto ben rustrido. Polo tanto, que dixemos? Vamos a botarlle xa desta última un pouquiño dese xamón, botámoslo todo porque queremos que teña ben de proteína. E agora subimos o lume e directamente, vamos a botar casi os garabanzos. Mirade, e por riba, estades pensando, os chismes es como os freixós e tal, os tirabeques. Os tirabeques son tan doces, tan sutiles no padal, tan pequeniños, tan baby, que pódense facer cun salteado, directamente cun salteado. Ovos cocidos, mirade o caldo que me fixo, ese garabanzo tamén aí, que eso é importante. E se o podedes ver, a cenoria e esa cebola quedou aí, porque despois igual ainda ya boto, aquí igual non, pero si noutra cousa, A min eso gústame, non se tira, hai que apañar de todo, Ei, Dios mío, na rejaña do cudi. Bueno, temos isto máis ou menos xa feito, de acordo? Polo tanto, puñemos por aquí, vale, e o que vamos facer é botar un chisquirrichiño de caldo, por eso o teño xa aquí coado, Un chisquirriquiño de caldo, vale, así que vaya eso consumíndose un pouco, de acordo? E vou metendo o que necesito, o que precise. E polo tanto, tamén eses garabanciños que teñen outro polco de caldo aí, eu creo que así ha de valer, hemos de remixer, Bueno, van todos, ti estás tú. Veciño! E que pasou? Moi ben. Casi me pillas cantando o hit do verano, Precisas axuda por aquí, aquí Bueno, andas. pois teño que empezar a pelar os tirabeques e a saltealos, Mira o que estou Estes. facendo. Sí, claro. Bueno, outros non hai. Exactamente. Efectivamente. Exactamente. Vale, vamos a deixar que ferva. Mira, sabes como se pelan? Bueno, eu... A ver, sabes o que é o primeiro tirabeque? Sí. Vamos a pillalos, vos xa o sabedes. Mira, é como un chícharo, Sí, da familia do pequenino, chícharo. sí, E mira o que fago eu. Collo por un lado e lle meto fora. Vale. De acordo? Mira o serriciño que fai. Collo por outro lado e igual xa no tendo, fresco que está. E xa está. Vale. Listo, a ver como faz. faz. Así, mira, eu quito co coitelo. O isto, xa está. O cu me apunta. No, mirade. Riciños de ouro, Eso sí que sí. Vale, perfecto. Vale, se do outro lado non che saia, que xa Non está pasa ben. nada. Mira, facemos unha cousa. Isto é o estache bo. Queres probar? A ver, así. Ofréceme a coixa, que todo Quero para que vexas que non son un tío do demo e que che dou unha cousa que non... Que bo. Azúcar ou non? Sí. É doce, Vale. Así que, bueno, se me vas pelando uns pouquiños, vale, vou a coller unha sartén e isto é visto non visto. Saltea, e xa está. Fai anos que non como un tirabeque tan bo, E queda aquí,
Que xa non vende do Taiwán, non, támolo aquí. Sí, claro que Bueno, sí. se non sai de todo é que está fresco, como dis ti. Non sai de... Exactamente. Bueno, e non pasa nada, pero, o sea, se non sai é porque non o ten. Mira, Claro. teno e outro non o ten perfecto. porque ainda non fiou, Vale. porque é, bueno, o maravilla. Escoitade, bueno. lume a tope. Vale, e que me contas logo? Ui, Non vas tens de unha botar- rapazada para contarme hoxe? E vas de botar hortelá tamén. E logo, como non? É porque... Isto. Teño aí, escoita, o doce que acabas de tomar non Sí. che marida ben cun pouco de erva boa. De hortelá. Claro que sí. Sí. Isto vai acabar despois, vai ser unha delicia. Vamos a puñer ali, tiqui, dous botecillos, e cando collas ese garabanzo, ese tomate, ese pimentón, ese cumiño, Aí está. esa potencia, con ese xamón, e de repente, pum, cañonazo no padal. Home logo. Fenómeno, Bueno, Hómelo. xa sabedes que son moi fan das infusións, Sí? E a hortelá podemos facer infusión con ela. É certo. Isto xa o falamos máis veces, xa vos lo dixen máis veces. Fervédela como a calquera, non colles unhas folliñas, pola auga a ferver, o que rompa a ferver, meteslas dentro 2 minutiños, e despois deixala aí ferver, e xa tes, bueno, coala, e deixala 5 minutos, como a calquera infusión, bueno, antes de coala, vaya. Bótala para unha taciña, deixala 5 minutos repousar, e despois coala, xa está para tomar. Vale, está para tomar. A infusión de hortelá. Vale, e pa que é bo? Porque estou seguro que ti sabes pa que é bo. A ver, é mira. diurética, algo terá, non? No, para digestión, sobre todo, e para as flatulencias, e para Escoita. digestión, Entonces, para os igual- catarros tamén. Igual parece que fixen así, como que non sabía a historia. Ten Sí. cumiño que vai ben para o tema das Sí, flatulencias. tamén. Mas E para vamos, que non vamos a comer repitan. garabanzos. Verdade, eu boto o camiño para que non repitan. Exactamente. Sí, E sí. isto é bo para tamén para as flatulencias. Sí, Entonces non sí. será bo integralo? Pois sí, a verdade é que sí, veches. Aí estamos, Moi ben, aí moi ben. estamos. Pero mira, sabedes que podedes facer tamén, en lugar da infusión, Sí. un aceite esencial de hortelá. Por pues certo, eso, mira, Eso gústame. si un dos tés que máis me gusta a min é o té moruno. O té Té? moruno é té verde con hortelá. Xa o compras así, xa ven O así sea, feito. xa ven así, Xa ven mezclado. así, A mezcla xa... sí. Ah, non sabía, Na tenda ou nunha herboristería desas xa vai té moruno, é té verde con hortelá, a mestura. O único muruno que Está bon. coñecía eu era o pincho muruno. Vale. Pois tamén hai té moruno. Pero como, como mira, pasa? Sí, dime. digo, se queredes facer un aceite esencial de hortelá, Sí. mira, ti telas que apañar, non? Como estas túas, efectivamente. Perfecto. Colles as milloriñas follas, as millores, que Vale. non ten comidas polo bicho Ai, nin nada. home, claro. Lávalas ben, sécalas ben, e polas dentro dunha bolsiña de plástico destas que ten así cierre. E daquela, mételas dentro, cerras ben. E como lle daches ti este día aí, que non sei que é o que machucaches aí co rodillo, que dabas golpes, que soían todo Ai, de sí, findallo. que fixen aí un rolo de pavo. Pois así, pois con eso, co rolo tamén, daslle golpes a esa hortelán dentro da bolsa, empeza a soltar aceite, ese é o aceite esencial da folla. Entendo Non perfectamente. Claro, cando a colles, mira, se lle faz así, ves, se che deixa así un aceitiño nos dedos. Sí que ten esa historia. Ah, esa é o que extraes, como unha extracción. Sí, ti daslle golpes, ben, e daquela o que solta, pásalo pa un tarriño. E ti engádeslle un aceite de base, pode ser un aceite de oliva mesmo ou un aceite de améndoa, e despois xabúcala ben o tarro así, que se mesture ben, e deixalo 24 horas de repouso. Amigo. Isto é pouquinho, un aceite esencial son os tarriños estes Sí, pequenichiños, sí, esos dos frascos pequenos, o dos non vai a belenos. poñer medio litro de aceite de oliva, non, estamos falando dun aceite esencial, que é unha cousiña así piquirrichiña. Xa o fago eu. E de que... Xa o fago eu, ele xa fala, veña. Dalle. Non interesa, Me concentro. Claro, e daquela despois, ás 24 horas, tes que coalo, ábrelo o tarro, coalo ben e quitaslle as follas de hortelá que teñas aceite e podes repetir o proceso as veces que queiras hasta que sacar unha cantidade aí Pequena. boiña. Claro, Pero hasta... que sexa máis, o sea, que teña o aceite esencial solo directamente, para que sexa como moi pura, non? Moi puro, claro, máis para que che quede do grosso, o sea, do espeso que ti queres. Vale. Se faz unha vez sola, claro, vai che quedar moi pouquiño aceite esencial de hortelá, porque lle botaches máis aceite de oliva, por exemplo. Pero ti repítelo o proceso 3 veces ou 4, Exacto. e daquela ao final xa che vai collendo densidade, non o aceite. E despois telo aí e mirade, para que sirve un aceite esencial de hortelá? Pois para as dores de cabeza, e pos un pouquiño así, e pos nas siens. Entendes? Ou cando estás acatarrado, pola aquí no peitinho tamén, un pouquiño. Como que nos poñían de pequenos para respirar mellor e cousas. Ese o- Ai, porque abras ventas, seguro. Claro, Home, non, porque claro, efectivamente, con este cheiro
A ver, ó, cheganche, ves? Vale, xa está, mira, con isto creo que me chegan, mira. Mira, Sí. escoita, mira a cocción que me din, puxenme aí No, escoita, estamos falando, eu aceite esencial eiro de facer, Claro. Por a miña moza ten, se non ten 79 aceites, non ten ningún. Ves? Bueno, Pois eso digo fixo. eu. Pois este, efectivamente, se non o ten, tamén o faz así. E non é laborioso, porque ao final falo ben. Mira, pouquichiño de sal. Escoita, Claro. isto sí que me gustaría decircho. Xa está. Acordaste que comíamolo cru e xa che valía? Sí, Pois a isto, verdade é que sí, mira. apagamos o lume e xa o temos aí. E que temos que facer agora? Pois se temos isto xa a piques, quedou Claro, esa xa está. fervedura. Claro, mira, xa ten todo integrado. É como ese potaxiño que che dicía. E agora, en vez de freixo, vamos poñer Pinta. un par de ovos. E vou che dicir un truco antes de que te vayas, porque Veña. como ti sempre me dis trucos, eu vou con A ver. outro. Ves esta salsa? Sí. Vale, esta salsa deixeme coller unha culler para que vexamos ben. Eu non teño unha Vale. culler. Que me pasa unha culler por aí, amigos? Veña. Temos por aí, exactamente. Sí, que queres dicir, vale teño espesar, equipo non? preparado, así que non hai problema. Vamos poñer, claro, para espesar. Claro, Ves, quero viches como espesar está un eso? pouquiño De acordo? aínda. Eso como me gusta. Isto sí que é eficiencia. magia. Mirade. De sal está ben, especiado Vale. está ben, gústame, pero ves que non ligou de todo, non? Sí, está un poquinho solta, sí, Bueno, sí, sí. un pouquiño, que Sí. facemos? Pensa, todo o mundo que lle fai na nosa terra, nota, un pouco Home, de unha- fariña ou algo así, non? Normalmente non espesan con fariña con maicena, con algo así. Eu faría outra cousa. Que farías? Eu machucaría os garabanzos. Claro. Bueno, Pero ese é truquiño de miña nai tamén, sí, claro. Eu machucaría uns poucos, despois volves a botar aí, non? E xa bueno, pois túa nai sabe. É Túa que nai xa sabe. sí, é Mira, truquiño da sabor. colles así un pouco, é que vai Sí. un pouco de xamón, porque me importará se é Ah, sabor moi de ben. rustrido. E deixo eso así, mirade, así, E con un pouquiño Claro. aquí de caldo deste daqui, fagolle un pium-pium, Macho, métolle, devólvelo. integro os tirabeques, integro os ovos e tiro millas, ti que dis? É fenómeno, eu digo que vou por un tupper logo. Escoita, si un tupper, inda que fagas, fai unha pota da hortelá, porque eu vou querer un pouco de bueno, aceite. vale. Espabilima, veña. Chao, Virgilio. Non vai a ser solo chupar da gaita, Que vos dixen? Un clink-clink. E isto xa está, isto é unha forma de espesar na casa, Xa me dicía ahora Isa que a súa abuela ou a súa nai, que me dixo, xa non me acordo, que facía isto, home, claro, porque isto, mirade, ahora botámoslo aquí, é casi como unha fariña, e directamente, mira, así, vai facer unha salsuca, macho, que salsuca nos vai facer? A ver como remexemos agora, Esperad un segundiño, que vou quitar isto para aquí. Perfecto, mira, Isa peloume todo, pero recoller non recoller. Me cachi na mar. Vamos, isto por aquí, a ver. Veña, remexemos, estamos acabando de todo. Facemos eso que vos dixen, esa salsa xa espesou, de sal estaba perfecta, vamos a abrir os ovos, de acordo? E vamos a meter esos tirabeques aí tamén, Mirade, así os tirabeques, e van a empezar xa a remexer enteiriños, por qué? Porque quero que xoguedes con eles. Isto é a cor, isto tamén un pouco polo ollo, podría cortalos, claro que sí, pero ahora con esos ovos, isto vai ser unha maravilla, así que deixademe cortalos, deixadme de limpar isto, cortámolos e vémonos xa empratando, este potaxiño cos tirabeques, que mirade, fan uns ruliños increíbles. Dadme un minutiño, vale? Para facer esta receita, comezamos cocendo os garabanzos xunto coa cebola mala cenoria. Salpementamos e cociñamos nunha ola rápida durante uns 20 minutos. Mentras tanto, cocemos os ovos durante 10 minutos. Por outra banda, picamos unha cebola e rustrímola. De seguido, incorporamos o pemento, o comiño e o tomate frito. Baixamos o lume e removemos para que non se queime. Pasado un tempo, engadimos o xamón cortado en tiras máis os garabanzos e seguimos cociñando. Agora, tócanos espesar un pouco a salsa triturando un puñado de garabanzos cun chisco de caldo e saltear os tirabeques a lume forte. Engadimos todo a tarteira xunto cos ovos cocidos e que comeza a papatoria. Epa, que toco potaxe, eses garabanzos con esos tirabeques, con ese ovo, con ese xamón e con todo o sabor dondeando no padal, festa, troula o que queiramos. Por riba temos hortelá, que lle vai dar un toque exótico, pero que tamén está na nosa terra, no noso kilómetro cero, no noso está che bo, así que a papar todo o mundo, porque eu tamén vou a papar. Auriño, home!